empresario Adolfo Domínguez, dunha das empresas máis importantes da provincia de Ourense, intenta aplicar a reforma laboral con todas as consecuencias e todo o que lle permiten estes momentos, que é reducir os salarios dos traballadores, e en estes momentos plantexa un 15% de reducción salarial e tamén un ERE con un despido de 50 traballadores e traballadoras. É dicir, toda a agresividade da reforma laboral contra unhos traballadores e traballadoras que teñen un salario máis baixo, moitos deles suxetos casi o salario mínimo interprofesional, pero é a reacción de un empresario que sempre propugnou o despido libre, sempre pediu o despido libre, e que agora intenta facer eso a través da reforma laboral aprobada polo goberno español.